Poñémonos que falamos o gañego. Fala de galego. Vai. Poñámonos a 3 ou a 4 ou a 5, depende das cuadrillas que éramos. Entonces, poñíanse 4 ou 5 dun lado e 4 ou 5 do outro. E tiñamos que levar un compás para non pegarnos na cabeza un en mallos que outros. E mallábamos así todo o que tiñamos. E non era pouco. Que era mellor, pois, naquelas épocas, 3 ou 4 carros dos bois O día. o día de centeo ou de trigo, o que separábamos. Pa mesma casa. A mesma casa. E depois os garbanzos. Sí, porque en Porto Morisco, acordo meu, que eu era de Porto Morisco, claro, estou na Portela, pero e aquí na Portela tamén, que ainda viñan po Clemente, para descanso, po Lado. Facíamos cada palleiro de la óspera. Entón, despois dos palleiros, collíamos os mollos, que chamamos mollos, que igual pesaban 10 ou 15 kilos cada un, non será monero, pero bueno, había que luchar e comer e estudiámoslo na aira de Porto Morisco, ou nesta, onde estamos agora, e viñámonos a mallar, que non había máquinas ainda entonces ni nada. Un de un lado e outro de outra, igual estábamos todo o día, ou unha semana, porque unhas axudábamos nos outros. Claro. Non é igual que antes, que agora que cada un fai o seu e nada. Antes axudábamos todos. Entonces, era desa maneira que nos habíamos. Que eran os garbanzos que estabas dicindo? Os garbanzos tamén se mallaban. Os garbanzos? Sí, pois echábamos garbanzos. E tamén se mallaban por mallos. Os garbanzos. Os garbanzos. Para que saltaran, desgranaban, en vez de andar carmados desgranando, desgranábamos por mallos. Entón, despois nada máis que recollíalo, tirabas a basura por un lado e o outro. Aquí llevábamos. Así que